Buster tamén sempre andan con leas. Mais toliños que os animaliños non hai. Deles baste enamorar son os animaliños. O ataque do tomate extraterrestre xigante. Amodiño, cuidado, Gili, dos mo. Probando. Un, dous, tres. Que hai, Gili? Oesme ben? Hola. Ai, ti estás tola, porca. Apaga esa estúpida radio. Non ves que estou a cociñar nos tomates? Non virás outra vez co conto dos tomates malvados? Non están máis malditos ca calquera outra verdura que non sabes cociñar. Durante moito tempo consideráronse velenosos. Sí, claro, Gili. Tomates asasinos. Cuidado, hai cenorias afiadas na cesta. Non ten graza, non ten graza. A ninguén lle pasou nada por cociñar un tomate. Oh. Que raro, para min que amañara este batedor. Festa rachada! Apagade iso, bichos festeiros. Aquí hai unha gata que non pode dormir con tanto balbordo. Atención, atención, Radio Intes. Interrompemos este programa musical para comunicarvos algo moi importante. Non cambiedes de emisora. Rápido, cambia de emisora, queremos seguir bailando. Non, espera, parece importante. Sí, é importante. Agora mesmo hai unha enorme nave espacial extraterrestre sobrevoando a cidade. Están reunidos todos os líderes mundiais para presenciar o primeiro contacto con formas de vida intelixentes doutro planeta. Que emocionante. Emocionante e excitante o momento que estamos a vivir, desde logo. Estamos a punto de ver por primeira vez os nosos novos amigos extraterrestres. Esta emisión urxente chegou ata vos por xentileza de Flocos de Millo Pickles. É increíble. Poderá estar pasando de verdade. Acabas de oílo na radio, os famosos flocos de millo Pickles están aquí. Pensad en todos os artefactos alucinantes que terán os extraterrestres. É maquillaxe. E os sabores novos dos flocos de millo Pickles. Imos ver por primeira vez os nosos novos amigos extraterrestres. Vou intentar describilos. Son vermellos. Vermellos. Vermellos e redondos. Vermellos e redondos. Sí, iso é. Vermellos e redondos como unha pelota de... Non, son así, redondos como un tomate. Como un tomate, iso é. Os extraterrestres son tomates xigantes. Xo sabía eu. Tomates. Iso é moi raro. Sí, e por que non? O representante da Terra está estendendo a man agora mesmo para saudar amigablemente os extraterrestres e eles responden cun amigable... chorro de zume. Seguramente será un malentendido cultural. Oh, parece que están discutindo. Seguro que non ten importancia. Será sobre quen paga a tinturería. Un chorro de zume, que gracioso. Sí. Non! Agora sí que se estragaron para sempre eses traxes tan caros. Os tomates botáronse aos nosos líderes. Zurrichan e lanzan chorros cara a todos os lados. Oh, humanidade! Os tomates extraterrestres xigantes e cheos de zume atacan a Terra. Parece algo increíble. Xa sei que parece increíble, pero hai exércitos de tomates invadíndonos por todas as partes. Oh, non! Os tomates atácannos! Por favor, non me digades que tragades todo iso. Mais parvo xa non podedes ser. Pois non, Splat, non podemos. Non se che ocorre nada mellor. Así se fala, amigo. Os nosos exércitos non están preparados para estes chorros salvaxes de zume. Esta podería ser a fin da humanidade tal como a coñecemos. Ai, non! Xa somos historia! Non pode ser outra Non quero que me lancen churros de Amigos, zume! non pasa nada. Os novos líderes do mundo van a apreciar polo anuncio que fixen dos tomates. Dougie, eses anuncios non deixaban moi ben os tomates, precisamente. 43 tomates en cada bote da sopa Capi con sabor a ketchup. ¡Guau! É certo. Correde! Os tomates van vir para levarnos a todos! Sálvese quen poida. Recuperada a compostura, cidadáns. Mirade para vos. Lesti! Sí, podedes vos render e chorar como a nenos pequenos. Ai, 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 ai,
Xa basta! Se nos unimos, podemos protexer esta granxa e demostrarlles a eses tomates malvados de que estamos feitos. Estes animaliños, estades todos comigo! Eses tomates, o que é bo? Pero que podemos facer nós se nin sequera os exércitos os dan parado? Porque non están preparados, como a min, para vencer os tomates. Gili, non me digas que preparaches todo isto por... se nos atacaban os tomates. Non son os tomates calquera. Son tomates extraterrestres xigantes. Os tomates gigantes malvados parecen indestructibles. Andan lanzando chorros de zume por todos os lados. Poderían estar aí xusto ao vosso lado. Tiñas que mirar en internet se había novas sobre a invasión e non xogar aos videoxogos. Ei, perdón, despistámonos un pouco. Que pasou agora? Acaban de invadir o perímetro. Xa están aquí. ¡Tomates! ¡Colledeos! Esta non foi máis ca unha batalla. A guerra non rematou aínda. Isto sí que non ten prezo. Os intrépidos animaliños contra a ensalada de tomate. Fuches ti. Lanzaches ti eses tomates. Serás parva. Non é momento para andar con bromas. Non fun eu, foi... el! Rápido, collédeo! Xa, despois non digas que non te avisei. Splat, chegou a noite. E os tomates volvense aínda máis poderosos na escuridade. Prefiro enfrontarme aos tomates aí fora antes que quedar aquí cunha banda de chalados. Unha advertencia. Os tomates volvense aínda máis poderosos na escuridade. Paréceme que vai ser unha noite longa. Seguidme. Ei, mirade para aí. Aquí hai provisións suficientes para que nos duren varios meses. Unha nova de última hora. Os extraterrestres infiltráronse na resistencia terrícola. Calquera podería ser un tomate ou un axente dun tomate. Estade todos ben atentos. E ti vaite para detrás, para onde te poida ver ben, mozo do tomate. Que foi o que me chamaches? Oíchelo ben. Fixaches un anuncio de tomates, non fixaches? Como sabemos que non segues traballando para a ameaza vermella? Drumstick, o galo vermello, dixo unha vez que os tomates eran moi bons. Polo que parece, temos entre nós un simpatizante da ameaza vermella. Iso que dis é absurdo. É frisque. Esa é a súa cor natural. Polo que sabemos, Mulo oculta axentes vermellos coa maquillaxe. Axentes vermellos, estades todos tolos. Eu confeso, gusta-me a sopa de tomate. Ointes, se aínda estades aí, toca-vos a vos aguantar ata o final. Salvade a terra dos malvados tomates invasores! Que foi iso? Os tomates xa están aquí. Rápido, ás posicións de defensa. O líder. Splat! Está aí fora! Xa! Será parva. Xa lle dixen que ia pasar isto e agora colleron os tomates. Que imos facer? Se lle abrimos, tamén nos van coller a nós. Non podemos permitir que caia un dos nosos. O vello ten razón. Compañeiros, atacade! Oh, non, desapareceu, chegamos tarde. Mulo, detrás de ti!
botas! Volvestesme encerrar fora! Espero que vos gustara a todos o episodio desta noite da obra radiofónica clásica O ataque dos tomates extraterrestres xigantes. Sintonizádenos mañá para o regreso dos tomates extraterrestres xigantes. Que foi o que pasou? Que nos enganaron, Dumpster. Non hai aliens. Eran actores. Na radio, interpretando o todo. Píllalo. Pois claro que o pillo. No guión tomate. ¡A por Compañeiros, aprendemos que non hai que creer todo o que se oe. Ou non, esperade, que non existen os tomates extraterrestres xigantes. Extraterrestres. Ai, parvo de min. Cancar unha sopa de tomate. A min gusta má sopa de tomate. Tócame a min. Pois nada, xa volveu todo á normalidade, supoño. Pero como se atreven? Que maneira de burlarse! Temos que atacar! Tomates, non temos tempo que facer! Digo, perder! Vivía na cidade, pra aldea foron dar unha vida nova nunha granxa peculiar. Aventuras e retos a cachón con moita diversión.